Empate entre os dous primeiros clasificados na segunda Futcal. Oleiros e Luaña igualaron forzas nunha xornada na que se viron 4 triunfos, 3 derrotas e un empate máis dos equipos da comarca. A segunda Futgal viviu a pasada fin de semana a súa 21ª xornada, onde os conxuntos da contorna enmarcados no Grupo 1 Santiago obtiveron resultados de todas as cores. Foi positiva para Artes, Sporting Lampón, Lesende e Taragoña, que sumaron 3 importantes puntos. Cruído, Aguiño e Xuño caeron nos seus duelos, mentres que o Portosón e o Atlético Oleiros empataron. Os ribeirenses xogaron un dos encontros máis agardados da competición, xa que recibiron a visita do Luaña. O campo da Trinidade abriu as súas portas para coller o duelo entre os dous primeiros clasificados do grupo e o partido onde fraudou. Os visitantes golpearon primeiro e puxéronse por diante pasado o cuarto de hora de xogo, vantaxe que se mantivo no marcador ata a entrada a segunda metade. Manuel Pérez empatou de novo o encontro no 55 ao transformar un penalti. En un 63, Carlos Mariño puxo por diante o Oleiros. Os locais non puderon abrir brecha e o Luaña aproveitou unha clara ocasión no 89 para poñer a igualada. 2-2 final, reparto de puntos que deixa os ribeirenses segundos con 7 de marxe co terceiro, o Lesende. Os lousamiáns están nun gran estado de forma e veñen de impoñerse con contundencia o Urdilde. O Lesende comezou ben o duelo e o minuto 12 xa mandaba despois do gol de Alberto Seijas. Alberto Rial ampliou a vantaxe dos visitantes no 21, 0-2 co que se chegou ao descanso. E na segunda metade, pasando a hora de xogo, Anxo Rial anotou o definitivo 0-3. O Taragoña confirmase como o equipo máis en forma do grupo logo de enlazar 5 triunfos seguidos, o que levou ao sexto lugar. Nesta ocasión, os rianxeiros foron superiores ao Victoria Fútbol Club, logo dun gran encontro no que se puxeron por diante no 17, grazas a diana de Alberto Collazo. O 0-1 mantívose durante a primeira metade e no 63 o Taragoña ampliou a súa renda tras o gol de Manuel González. O Victoria apertou o partido no 77 co 1-2, pero os rianxeiros aguantaron as acometidas rivais para levarse o triunfo. O Artes pechou a xornada noveno despois de conseguir unha importante vitoria ante o Xuño no derbi comarcal. O partido estivo moi igualado e houbo que agardar os últimos compases do partido para desequilibrar a balanza. Daniel Sobrido abriu a lata no minuto 78, logo de superar a defensa local, e no 85 deu a puntilla co 0-2. O Xuño mantense 15º e ten a permanencia a 8 puntos. O Portosón, 10º, conseguiu sumar un punto logo de ir contra a corrente case todo o partido ante o Esclavitud. Os locais puxeronse co 2-0 no minuto 21 e no 50 os onenses acurtaron distancias para igualar o marcador no 55 cos goles de Adrián Santos e Ángel Piñeiro. O Esclavitud adelantouse novamente no 75 e cando parecía que o triunfo quedaba no 12, un gol en propia rescatou o empate para o Portosón no 96. O Sporting Lampón, 12º, impuxo a súa lei no derbi co Crudo no Llave, 13º, nun encontro no que os beirenses acabaron pedindo a hora. Os locais mandaban por 3-0 no minuto 58, pero dous tantos do filial noiés poñían o 3-2 no 89. Finalmente, os 3 puntos quedaron en Boiro, e o Xuventud Aguiño caeu por 1-2 co Agrón nun encontro no que comezaron mandando os ribeirenses. Pechan a xornada 14º.